Jessica Figueroa. Grazas, Araceli. O concello lugués de Burela é o sitio onde máis se fala galego. E curiosamente non porque haxa máis galegos, senón porque a adoptaron os estranxeiros como lingua propia. Na casa, no colexo, nos lugares de ocio, en calquera situación da súa vida cotiá, os mozos de Burela exprésanse en galego, independentemente de que esta sexa a súa lingua materna ou non. Esta é a conclusión dun estudo feito polos alumnos do instituto local que destaca a localidade como unha das de maior uso do galego da comunidade. Na miña casa sempre falaron galego, meus avós sempre falaron galego. Choca moito porque nós falamos o galego, vamos a un pobo que tamén está en Galicia e que che falen en castelán, pois son así un pouco... O caso de Burela é único, no senso de que a vila alberga unha importante poboación de estranxeiros que soubo adaptarse ás súas costumes lingüísticas. Sentía un pouco rara porque todos falaban galego, eu non. Pero co tempo os profesores foronme enseñando, miña nai, meus pais na casa, e despois, cando cheguei ao instituto, xa controlaba moi ben o galego. O traballo dos estudantes non só foi premiado por Educación, tamén configurará o plan de normalización lingüística do concello.